Leitura do conto A Maior Flor do Mundo, de José Saramago, pelos alunos do terceiro A1, B1, da Escola Secundária Bioclimático de Badajoz. As historias para crianças deben ser escritas con palabras moito simples, porque as crianças, sendo pequenas, saben poucas palabras e non gostan de usalas complicadas. Que me dera saber escribir esas historias, mas nunca fui capaz de aprender, e teño pena. Além de ser preciso saber escoller as palabras, faz falta un certo xeito de contar, unha maneira moito certa e moito explicada, unha paciencia moito grande. E a min faltame pelo menos a pacienza do que peso desculpa. Se eu tivese aquelas cualidades todas, poderia contar con pormenores numa linda historia que un día inventei, mas que, assim como a vou ler, apenas o resumo dunha historia que, en dúas palabras, se diz. Que me seja desculpada a vaidade se eu até cheguei a pensar que a miña historia sería a máis linda de todas as que se escreveran desde o tempo dos contos de fadas e princesas encantadas. A quanto tempo iso vai? Na historia é que eu quise escrever, mas não escrevi. Havia uma aldeia. Agora vai começar a aparecer algumas palavras difíceis, mas que não souber deve ir ver no dicionário ou perguntar ao professor. Non se teman por aqueles que fora das cidades non conceden historias nen sequer infantis. O meu herói menino ten as súas aventuras aprazadas fora do sosegada terra onde viven os pais. Supeño que unha irmá, tal vez o resto do avós, é unha parentela misturada de que non a noticia. Logo na primeira página sai un menino pelos fundos do quintal e de árbore en árbore como un pestacilgo desde ao río e depois por ele abaixo naquela vagarosa brincadeira que o tempo alto, largo e profundo da infancia a todos nos permitiu. En certa altura chegou o limite das terras até onde se aventurara sozinho. Dali para adiante comezaba o planeta Marte, afeito literario de que ele non ten responsabilidade, mas con que a liberdade do autor haxa poderosa con chegar a frase, dali para adiante, para o noso menino, será só unha pregunta, sen literatura. Vou ou non vou? E foi. O río facía un desvello grande, afastábase e de río ele estaba xa un pouco farto, tanto que o vía desde que nacera. Resolveu cortar a direito pelos campos, entre extensos olivais, ladeando misteriosas aves cobertas de campaíñas brancas, e outras veces metendo por bosques de altos freixos onde había clareiras macías sin rastro de xente ou bicho, e ao redor un silencio que zumbía, e tamén un calor vegetal, un xeiro de caulé sangrado e fresco como unha veia branca e verde. O que feliz ia o menino. Andou, foran rareando as árbores, e agora había unha sarneica rasa, de mato ralo e seco, e no medio dela unha inhóspita colina redonda como unha tisela voltada. Deuse o menino ao traballo de subir en costa, e, cando chegou la cima, que viu ele, nen a sorte, nen a morte, nen as tábuas do destino, era só unha flor, mas tao caída, tao morsa, que o menino se asegou de cansado. E, como este menino era especial de historia, achou que tiña de salvar a flor, mas que é d'agua, ali no alto nen pinga, cá por baixo sun no río, e ese que longe estaba, non importa. Desce o menino a montaña, atravesa o mundo todo, chega ao grande río Nilo, no cóncavo das mãos recolle, cuanto de agua lá cabía, volta ao mundo a atravesar, pela vertente se arrasta, 3 gotas que las llegaran, bebeu-as a flor sedenta, 20 veces cá e lá, 100.000 viaxes á lúa, o sangue nos pés descalzos, mas a flor aprumada xa daba cheiro no ar, e como se fose un carballo deitaba sombra no xao. O menino adormeceu debaixo da flor. Pasaran as horas, e os pais, como é costume nestes casos, começaran a afligirse moito. Saiu toda a familia e máis veciños a busca do menino perdido, e non o acharan. Correran tudo, já en lágrimas tantas, e era quase sol por cando levantaran os ollos e viran ao longe unha flor enorme que ninguén se lembraba que estivese ali. Foran todos de carreira, subiran a colina e deran como o menino adormecido.
Sobre ele, resguardando do fresco da tarde, estaba unha grande pétala perfumada, con todas as cores do arco-íris. Este menino foi levado para casa, rodeado de todo o respeito, como obra de milagre. Cando depois pasaba pelas rúas, as persoas dicían que ele saíra da aldeia para ir facer unha coisa que era moito maior do que o seu tamaño e do que todos os tamaños. E esa é a moral da historia. Este era o conto que eu quería contar. Teño moita pena de non saber escrever historias para crianzas, mas ao menos ficaran sabendo como a historia sería, e poderá contala doutra maneira, con palabras máis simples do que as miñas, e tal vez máis tarde veñame saber escrever historias para as crianzas. Quen sabe se un día virei a ler outra vez esta historia, escrita por ti que me lees, mas moito máis bonita. E se as histórias para crianças passassem a ser de leitura obrigatória para os adultos? Seriam eles capazes de aprender realmente o que há tanto tempo têm andado a ensinar?